Toca esta vez a Nelly Díaz. Nelly Díaz é chaguireca de nacemento, é fotógrafa profesional en Lugo de 20 anos. É diplomada en Ciencias da Seguridade pola Universidade de Salamanca e ela me decía agora, gustou o que dixo, non? Sei moito de moito e nada de nada, non? O sea, unha muller destas do Renacemento, incluso tamén algunhas materias do grado de paisaxe. Estamos falando agora que é un grado moi interesante que está reclutando as empresas eólicas moita xente deste grado. E, bueno, iniciou outras carreiras, outros estudios, o cal, pois, bueno, podemos pensar que Nelly ten unha visión así amplia e moi multidisciplinar da realidade do cual que trabalha. É unha muller activista, feminista, social e ecologista. É xida presidenta de Ecologistas en Acción Galiza en outubro de 2020 e ainda que inicialmente esta asociación incluía todos os grupos de traballo galegos, a partir de 2023 un sector minoritario extendiuse desta asociación. O motivo foi, entre outros, as diferencias de posicionamento alrededor da implantación da eólica marina. Como vedes, tamén reventa con os movimentos ecologistas. O grupo que representa, recentemente chamado Ecologistas en Acción Galiza Atlántica e Verde, rexeita frontalmente as macros renovables tanto na terra como no mar. Xunto cun grupo de compañeiras que traballan de xeito voluntario e altruista, conforman un equipo técnico que, para frear a implantación masiva de proxectos eólicos na nosa terra. Xunto con Petón do Lobo, Ana, que nos interviñantes por vídeo, presentaron recursos a todos os proxectos que se aprobaron no último ano en Galicia, a todos. E máis algún proxecto que viu do Estado. Nestes procesos judiciais irán aos contenciosos administrativos con xustiza gratuita. Por lo tanto, un enorme traballo a custe cero. Bastante de agradecer todo ese labor de ingeniería xurídica que está facendo. Vou quedar aquí con Nelly, se me permitides, porque vou axudar aquí un pouco con as fotografías. Entón, Nelly, pois unha vez máis, agradecerche tamén a ti que estés hoxe con nós e que compartas con nós a vosa experiencia por estas terras de Galicia. Gracias. Pois eu sou encantada de estar hoxe aquí, que era un pouco pero paga a pena encontrar a un grupo de xente con valores parecidos, con loitas parecidas, bueno, non é o habitual, porque hai que ir todos os días con opinións de todo tipo, e casi ingratitud, porque hai encontrarse así entre afins, pois xa é algo que dá interese. Eu estarei sentada porque tamén teño un 44% de minusvalía, estou xubilada como fotógrafo porque teño 5 anos fiscales e fibromialgia, e levo moi mal estar de pé. Entón, pois nada, que eu non teño nada preparado porque como estamos incluso cos contenciosos hasta o último momento, e casi viña no coche e viña entregando que lle faltan os abogados, pois máis ben vou contar a miña experiencia persoal nestes dous temas, tanto o do Iridio como o do Acibal, que eu creo que no fondo teñen algunhas cousas en común e algunhas diferencias moi grandes dentro de ter similitudes pola problemática, pero non por en que momento se desenrola. Entón, vou empezar por preguntar, posto, conocedes en general, cando se fala do Iridio, de que se vai falar? Do Iridio, sí, do Acibal, non? Vale, pois, algo, poñeremos imágenes dos dous sitios. A maioría non sabedes que pasou no Iridio. Vale, pois, por eso as fotos. Busquei fotos, estaba sacando un disco duro, collí un disco duro, xa levo 3 discos duros como fotógrafo, eso que entreguei 1 millón de negativos de antes da miña etapa profesional, donenos a estar no arquivo de Lugo, pero xa da etapa non profesional, pois teño seguramente bastante máis que 1 millón. Do Iridio teño bastante, porque aí traballamos moito, ainda nin siquiera existía Ecologistas en Acción, ou está empezando nos comentes, de logo non. Entón, vamos a ver alguna foto para que sepamos o que é o Iridio. O Iridio é un proxecto
que tuvo lugar, que eu estou aí, nesa época era de eco, porque logo había moitas loitas, eu non son política para nada, non quero ser, me interesan os temas, pero non me gustaría nunca dedicarme á política, pero me parece que facían falta instrumentos para poder defender as cousas. Teños igual desde Ecologistas en Acción ou máis, os instrumentos para mí, pois é iso, a capacidade de poder facer informes de forma altruista e poder facer os que faga falta e o poder acceder a justicia gratuita. Eso me parece que é fundamental, porque o que non podemos ser dedicar toda a vida encima arriesgarnos a mellor por unhas costas a hipotecar a nosa vida e a nosa familia e eles. Entón, non é cuestión de tampouco deixarse o que non se pode deixar. Eu creo que con deixarles todo o tempo e dedicar a sociedade casi todo o tempo que temos disponible, pois é suficiente. E además que me parece que é un recurso que deben de ter en conta e aproveitar todas as persoas e colectivos que teñen dereito, porque non é só non ter que pagarles, sobre todo os riscos nas costas que pode haber, que podrían ser en algún caso millonarias. Entón, o IRIBIO é un proxecto que nos chega en Lugo, de Carmiño, onde estábamos, eu estaba aí, representando ao colectivo, e nos chega por avisos dos veciños, e incluso por algún personal quizás da Xunta en ese momento, dicindo que barbaridade, que se quería facer un parque en centro de Natura, con protección para o oso pardo, con protección para a vía real, atravesando un camiño real, un neveiro hermano, o sea, eu dicía nesa época que era exactamente igual que poñelo encima da muralla de Lugo, a nivel de outro tipo de patrimonio, pero é que casi hai un mirador, o mirador que hai aí, que está seguramente no catálogo de paisaxes, vese todo, o sea, Lugo completo, un forte completo, provincia de León, provincia de Asturias, o sea, teñen ali tamén, había xente ali que conocía de Peapa porque eran dos protectores para os incendios, e claro, é desos miradores increíbles. Entón, bueno, este sitio era sangrante, que se cuidara. O día que fomos ali, que este o primeiro día, con unhas pancartas, bueno, alguna non estaba improvisada, a nosa foi improvisada, non se aguantaba porque ali xa hai certa altura, era junio, era finales de junio, e xa estaban as máquinas. E cando chegamos ali, con os primeiros avisos xa estaban abrindo os viales e xa estaban a todo. Nos a partir de aí tamén había alguna xente da zona que sí, que nos apoyaba, pero a maioría non, a maioría xa se habían vendido, porque este era un proxecto antigo, incluso, non sei, creo que foi aprobado, bueno, non vou a dicirlo por si acaso, pero quizás por os novos actuales gobernantes, que solamente aprobaron unha modificación, pero eso non se botaban as culpas aos outros, e aquí nadie era responsable, pero o caso é que era un proxecto que non tiña sentido, estábase realizando, e nos enterábamos tarde. O sea, eu creo que aquí non se habría alegado nada nas outras cosas previas, porque claro, isto está entre Triacastela e Samos, o sea, hai habitantes poucos, pero bueno, a mí eu aprendi muchísimo, porque entendí como funcionaba, entendí o difícil que era todo, porque conseguir xa os expedientes era increíble, non nos daban. Se había uns actos en Triacastela, a mí a alcaldesa deu directamente que a porta nas narices, porque por visto podíamos quedar os colectivos dicindo algo na acta o día que iban a facer algo, non sei se era polas expropiacións, pero tíamos unhas leiteiras preparadas, o sea, era unha guerra, dabaste conta que nada, estaba igual, un color, creo que sí, bueno, ahora cambiou, me parece, o de Samos, pero quero dicir, o de Samos daquela era do PSOE, e a de Triacastela, que creo que é a mesma do PP, e daba exactamente igual. Non había ninguna diferencia, os alcaldes morrían por poñelo, a xente estaba triste pensando en que vamos a aceptar porque senón nos expropian que vai ser peor, entón xa mentalizada de que tiña que aceptar. Fixemos un grupo de WhatsApp que ainda funciona a día de hoxe, fixemos unha conta de Twitter que ainda funciona a día de hoxe, e empezamos a traballar en equipo. Que pasaba nese momento? Que era un paro a evitar, a traballar, a lutar, éramos 60 colectivos detrás. Estaban
todos os partidos dese momento progresistas, máis progresistas, digamos, o sea, que eran as Mareas, por ali pasou Antón Sánchez, pasou Pablo Verao, pasou David de Manzaneda, no grupo tamén estaban Ana Miranda, o sea, era un grupo onde casi moita xente arroupada, porque era o ano 19, entón proxectos así non había. Eu creo que nesa época eu non seguía o boletín deste, porque estaban os temas do frío e outros temas de grupo, pero bueno, sí que rapidamente se organizou un grupo de comunicación no que eu estaba, denose unhas rodas de prensa casi multitudinarias, onde viñan nesa que saliu despois, ahora fai pouco protestando, porque estaba Villares, pero Villares teria que estar, se representaba o seu partido, como estaban os demais, como estaba Roxín Roxal, o sea, estaban colectivos culturais de toda Galicia, porque rapidamente empezaron a facerse accións. A mellor non están aí as fotos, pero bueno, que siga a conta de Uribe, incluso de Twitter, a foto que hai dunha andaina. Empezaron a facer andainas, levábamos tamén a comida para ir conocendo, medio concertos, gaitas, bueno, empezou a haber moita acción. Como encima está no Camiño de Santiago, empezáronse xa a poner os datos das proteccións que tiña, porque eu creo que non hai casi territorio que poda ter xa máis proteccións, porque era por todas as razóns. E claro, incumplía as propias leyes da Xunta, porque se estaba en pleno núcleo de natura, para que fixeches a natura, pero é que debía de estar feito incluso de antes de que se aprobara a lei de natura, e como se recuperaba por unha modificación, era un pouco de chanchullos de alguma maneira, pero que sempre tiñan como unha disculpa, para decir que, bueno, pa diante. Pero non lle saliu tan ben, porque tamén se colocou Petón do Lobo, e se colgaron outros judicialmente, e Petón do Lobo pediu aí a medida cautelarísima, o que é unha medida cautelar urxente. E pediu en agosto, porque claro, entre que nos organizamos era julio, cando empezamos a fazer as accións, e viñamos políticos, e pasada de todo, pero tamén traduxir, ou sea, poñamos o texto e houve traducción a todos os idiomas. Tuvemos, creo que traducción a árabe, chino, como pasaban moitos turistas, e incluso en Lugo, pola zona que pasa, bueno, onde pode haber máis peregrinos a todo o mundo, información do que se estaba a facer. Por eso o Iribio, en o noso entorno, sí que a maioría da xente, eu non sabía antes de que existía o Iribio, pero despois, como que casi todo o mundo tiña fotos, datos, Petón do Lobo foi o primeiro, ainda que houve máis que foron, creo que non me quero tampouco equivocar, pero sei que 3 colectivos me parece máis de Galicia foron, pero foi o primeiro que pediu a cautelarísima e concederon ya en outubro. Entón, en outubro parouse, e aquí vai haber imágenes do que é o Iribio, por aí, e vai haber imágenes de como está e como quedou, porque aí xa quedou cas zapatas. Antes puxo a lanza unhas fotos que xa se veía da construcción, aí queda máis. Aquí eu vin como se destruía unha mamo, e chamamos para decir, incluso estaba algún político se ia de visita, nin caso, nin prosperou a demanda, o sea, nada, deu a Guardia Civil, pero nada, pasou por ali nese momento o arqueólogo da empresa e dixo que esa mama non estaba catalogada. Cando os vecinos dali sabían que estaba catalogada, o sea, descatalogouse unha mama que estaba catalogada no Iribio, hasta ese punto, e foi destruída nas nosas narices, e temos as fotos. Pero bueno, veu a medida cautelar en outubro e aí paz. Desde entonces quedou como se buscas as imágenes, bueno, aquí como estaban os viales, isto podo decir algo, porque solicitamos que nos deran un permiso, non había permiso de ningún tipo para ampliar os camiños, e mirade como estaban facendo para que puderan pasar os camiños caspalas. Iso nunha zona que do valor paisaxístico, pois eso, o Camiño de Santiago e dos mellores paisaxes que temos en Lugo. Pois, houve unha contestación que está por aí o texto, a ver se aparece, podes poñer, en que din que non hai permiso ante a nosa solicitude, hai unha uña pintada así como unha rañiña blanca que sostén do texto para darme vista, que non había autorización, que tiñan que repoñer a súa situación inicial, que traballaban continuamente día e noite e de repoñer nada, o sea, por un lado, o Concello dice, contéstanos que non o fan e que teñen que repoñelo, e por outro lado, fai a vista gorda en que o fagan a morte. Menos mal, eso podedes lelo ao mellor, eso que nos contesta, creo que é o de Samos, o alcalde de Samos, non? A alcaldía de Samos.
ou da Terra de Castela, unha das dúas, bueno, que non hai permiso e que hai que repoñer. Pois que va, desde ese día hasta seguramente a foto que tu puxeches antes é posterior ao 21, eso é xullo. Xullo. Bueno, pois vai ser posterior. Con isto quero dicir que das institucións nos podemos fiar o que nos podemos fiar, non? Ainda que nos digan por escrito que van facer unha cousa que sería a legal e a correcta e a ética e a boa para o interés xeral, pois por detrás, polo que sei, ao mellor están facendo a contraria. Entonces, isto que pasou no Ilivio, así como quedou o Ilivio, aí podedes ver, hoxe se vai, hai fotos vídeos máis recientes que se poñen de vez en cando no Twitter, se poñen por aí, onde isto xa está oxidado. Isto será outro tema e habrá que ver como isto se retome, pero polo menos despois acabarnos todos estes colectivos que foron aos contenciosos ganando. Creo que a resolución debe ser do ano pasado, xa veríades casi todos o medio de prensa ou algo, e aí ganaron todos, porque foi no TSJ e o mismo ganaron. Tamén aquí vou romper unha lanza a favor da xusticia gratuita, porque ganaron igual os colectivos que foron con xusticia privada como o colectivo, por lo menos que todo o que foi con xusticia gratuita. Todos ganaron, xa foi definitivo. Pero bueno, o bon do Ilivio que aceptaron neste TSJ a medida cautelar, aunque foi desde agosto hasta outubro, bueno, e desde entonces salvouse. Un se vai por aí e verá que parece que lle rasgaron un monte que tú dices, pero como se puede facer eso? E tarda tempo entre a naturaleza e logo supoño que a mellor teremos dereito a pedir medidas para corrigir isto, que pasa que estamos ahora tan atascados porque con 75 que se aproban de golpe que nos parece que máis urxente agora intentar parar e logo xa veremos como se recorre. Entón, os que non conocían o vídeo, pois agora xa tedes unha pista e bueno, todo o que queiran saber ademais deste tema, pois se estou a vosa disposición, aclaro, pero bueno, xa queda no ano 19, que non hai como colectivo, estábamos máis que nada, creo que casi todos a título persoal, non chegou a ser nin persona xurídica, nin nada, o sea, facía falta unha pancarta, poñía un, facía falta traducción, poñía outro, o sea, un pouco na liña do equipo técnico de obra. O que pasa é que ventaxa moitas personas, moitos colectivos, un par. E agora eu podría decir que agora son máis de 60 parques ou polígonos ou proxectos ou o que se poda decir para un colectivo ou para cada colectivo. Co cal, claro, a sobrecarga que temos agora non é comparable, porque isto está multiplicado e hai que dedicarle o tempo ten os límites que ten. Entón, esa é a diferencia en canto ao tempo que se pode dedicar a un tema e a forza que pode ter pola barbaridade de proxectos que se aprobaron de golpe. Entón, o que ten de parecido coa Cibal, que no Cibal sí que se... Bueno, algunos sabíades o que era o Cibal, pero a maioría supoño que sí, porque isto é reciente, isto salió en prensa, que é o parque do Cibal que está en Amil, basicamente, que apareceron, aparte de que teñen unha lagoa, xa iba a ter daños en se ten un informe tamén donde se preparou e se pudo entregar dicindo que pon en peligro moitas especies e fai un daño tremendo a nivel acuífero. Logo resulta que uns días despois, desde que xa habíamos solicitado a paralización por eso as distintas organizacións, pois a Patrimonio Natural, a Augas de Galicia, ao Concello de Moaña e a Industria da Xunta. Creo que polo menos a eses se presentou xa en marzo e resulta que indo os veciños para ir a ver se aparecía algo máis, empezaron a encontrar petroglifos, un hoxe, outro mañá, outros... Nos pensamos que eso, bueno, iba a ser unha maravilla, o sea, pensamos incluso tanto desde Petón como desde ecologistas que estábamos enviando todos os escritos, que eso xa o iba a parar. Pois para nada, nin con eso, non se parou, as respostas foron terémoslo en conta de industria ou de alguna organización, creo que Augas de Galicia ainda estamos esperando resposta. Cando aparecían os petroglifos, volvíamos a mandar de novo todos estes escritos por registro para que dixera, mira, a parte que o que decíamos polo tema de acuíferos e demais, agora temos outro máis.
tampouco non conseguimos nada. Tanto Petón como Ecologistas en Acción Atlántica Verde puxemos denuncia penal no xulgado de Caldas, pero creo que foi en maio. A Petón dixeronlle que non, foi ali o presidente a ratificarse e que o arquivaban porque non estaban catalogados, entonces non había delito. Esa foi máis ou menos resumida a resposta. Non están catalogados porque non queren catalogados, claro, entonces este é un círculo vicioso onde non é delito porque a mí non me dá gana de ir a catalogado, pero además eu sei que o hai, pero precisamente por eso non o fago. Co cal eu creo que aquí xa vamos a entrar nun terreno diferente onde podría haber incluso conveniencia de que haya denuncias para, bueno, hai expertos xurídicos moito máis que a mí, pero creo que xa entra no de que hai fallos graves de persoas que xestionan mal e que poden estar actuando con prevaricación sabendo que están facendo un daño, porque además daño a toda a sociedade, impedirnos que disfrutemos duns bienes arqueolóxicos que son de todos e que contan, bueno, que é necesario que conservemos e, por outro lado, as leis que temos é que fomentan esa conservación, pero logo tan simple como non nos catalogamos, os xueces dicen que non é delito. Eso pasou ca denuncia de Petón, a nosa, nin siquiera, que foi nos mesmos días casi, nos mandaba a ratificar, está aí pendiente. Logo, o día non hai forma de que ese ten un teléfono en internet, estas denuncias fixámolas por correo, os correos dos colectivos. Iba a dicir que nada, non contestaron todos estes meses. Entón, o día que houve un día, non me acordo en que mes sería, pero seguramente en agosto, porque o máis grave sempre pasa en agosto. Xa se prepararon para dinamitar, antes de ser Nordendo, estaban así as máquinas, vemos pola mañá grupos e tal, empezou a decirse que estaban ali as máquinas e que xa sabe que iban a dinamitar. Eu cansei de chamar ao xulgado, como moitos outros días, ese xulgado nunca foi o teléfono, ese día pediuse xusticia gratuita, porque dixemos, mira, non podemos ir así, caras non nos fan caso, pois ao TSJ. Entón, sería xusticia gratuita, en base ás poucas alguna contestación onde tiñamos que nada, que o cuidarían de que se fixera ben, bueno, así como valor fora, pero que non había nada que facer, non tiñamos ninguna resposta lógica. Esta é a sorpresa para min, porque nós empezamos a recibir as xusticias gratuitas, as designacións en julio incluso o 31, creo que os primeiros días de agosto, xa así, e tuvemos, porque, a ver, o proceso que nos facemos despois das declaracións, cando xa aproban de todo, os recursos, que a maioría son incluso recursos de alzada. Entonces, a Xunta non nos contesta os recursos de alzada, só nos contesta a non suspensión. Eso quere dicir que, como nós pedimos a suspensión, nos dice que non dá a suspensión, pero claro que non resposta ao recurso de alzada. Eso, por qué? Pois supoño que porque se non nos contesta un mes, esa medida teria que facerse efectiva por un silencio, que teria que facer nos casos suspender. E como non lles interesa, pero non contestan o recurso porque entonces temos que esperar 3 meses para que teña silencio, o cal tamén nos perdemos tempo en poder pedir ante o xulgado como medida cautelar. Entonces, houve aí algún abogado que considerou que se podía recurrir esa non suspensión e nós puxémolo, entonces, fixémolo con algún dos partes. Nós xa teremos unhas 55 designadas, pero ainda temos algunhas pendientes, e presentaron. E nós xa sabíamos que tiñan poucas posibilidades, porque no Brao, esa medida urxentísima, en agosto, significaba tamén que non se comunicaba a outra parte, co cal o máis normal era que non se aceptara, porque salvo no Iridio, agora temos parado os informes do equipo técnico, tanto a mina de Muras, como o Parque Eólico do Picato, como o Lagoa 2 en Santa Comba, pero, a ver, están paradas, pero só é provisional, claro. Vou a hacer una, perdona. Sí, porque tiña un fío, pero perdí. Entonces, vou a intentar recuperar. Que nada, que
que isto viña a conto da diferencia para relacionalo co idilio, que nós pensábamos, eu a primeira, e o abogado tamén, que nos demais non nos lo iban a conceder, porque era case o máis probable, pero tampouco perdíamos nada por intentar. Nunca pensamos que no caso do Acival, a resposta do TSJ fora que consideraba que non era urgente a medida. Porque se non é urgente no Acival, en que pode ser? Se hai os petroglifos, se temos constancia, a foto que está aquí son os destruídos. Esos xa foron destruídos polas máquinas de Noruega. Estamos dicindo, estamos mandando informes de arqueólogos de prestixio. Agora temos un novo que se aportou estes días, se volverá a aportar para decir que hai cousas novas de un arqueólogo de Portugal que levou estes días. O sea, o TSJ díxonos en agosto, e ese abogado perdeu, sendo un abogado de oficio, perdeu días das súas vacacións para presentalo, por iso tamén hai que poñernos en valor, para ter unha resposta de que non vían que fose urxente. Tramitarase e seguramente se fará, pero podía estar parado xa se aí nos hubieran aceptado esa medida que lle puñemos todo a huevo. O sea, informes de todo tipo. Pois non é urxente, xa vedes. Entón, non hai ferramentas, o sea, hai estas ferramentas que son as últimas. Cando chegamos ao contencioso, todo demais está agotado. Se no contencioso non o paran, como non houberan parado o Libio estaría hoxe habendo destruído absolutamente todo nesa zona. Entón, é moi importante por eso facer isto. Estamos facendo un esforzo tremendo para ir con todos, porque todos son importantes. Para nós, uns poden ter uns valores de acuíferos, outros de especies protegidas, son diferentes, pero non hai ningún que diga, pois aquí é unha maravilla, non se vai estropear nada. Sí, vais a estropear tamén a saúde das persoas, a calidad de vida, todo o que dixeron todos os compañeros que eu suscribo, todo o que dixeste, todos. A verdade é que a realidade é esa. Non hai ninguna bicoca, é que se non é un paraíso gris, o sea, un deserto gris, é un paraíso verde, se podemos macro renovables, non. Nos baixamos, o meu colectivo, eu mesma baixei a Córdoba, a asamblea que tiña ecologistas en Nación, para defender o non a eólica marina, porque querían ter a posición de sí, e maioritariamente teñen a posición de sí. En Galicia, non, moi poucos dicen o sí, e precisamente é unha das motivos polos que hai unha ruptura. Entonces, agora, a nosa asociación non ten nada que ver, ten grupos en todo o territorio de Galicia, e con libertad podemos decir que nos decimos sí a renovables, non as máis renovables. Eu son en Lugo a primeira persona que se puxo un pequeno suplidor de 5 kW, xa debo de levar 20 anos. Eu non podo dicir que non a esas cousas, pero nunca houve nin páxaro morto, nin un detalle, nin nada de nada, nin me fai a pena nada, nin me influye para nada. Teño unha finca do lado, e como eu máis personas, son os que teñen, pois eso, as placas no tellado, ao contrario, pero eso, tamén vou a estar de acordo co Xavier Simón cando eso é un beneficio directo. Eu agora vendo porque me interesa máis, pero se non uso para mí, empezo a forrar. Pois eso é o que hai que fomentar. Eu conozco en unha terra xa, hai unha granxa de 100 vacas ou por aí, que ten un pequeno eólico, que hasta penso que foi usado, uns acumuladores, unhas placas no tellado, e é absolutamente autónoma. Incluso penso que no vento é absolutamente autónoma na súa nave, no ceao, que tamén ten placas eólicos. Eso é o que hai que fomentar, eso é o que temos que dicir a xente que é bom, porque aforra, porque despois non ten que pagar luz. Pero como vai ser bom expoliar un territorio, destruir todo, que a xente non pode dedicarse a agricultura, que se estropee no negocio turístico, que a xente non poda vivir aquí, que se estropeen os acuíferos, porque a todo isto podo contar que tamén no Iridio, xa nese pequeno trámite desos meses, a xente de Toca quedouse sin auga. Solo as máquinas e o gasoil das máquinas que había por ali xa contaminaron a auga e xa a xente non podía beber. E só estaban con 2 meses de auga. Entón, bueno, dos acuíferos xa, que ganamos? E que perdemos? Ten comparación o que ganamos e o que perdemos? Eu creo que bueno, non sei como vou ter. Pois xa estamos sobre o tempo, xa que... Pois xa está.
gracias por compartir con nos esta túa experiencia.